E xa a violencia de por sí deshumaniza, a violencia no caso das mulleres con discapacidade moito máis. Se invisibilizaba a condición de muller porque pasabas a ser unha persoa con discapacidade. A violencia é moito máis gravosa, relacións de parella ou exparella, na contorna familiar, persoas coñecidas, persoas que che prestan apoios e incluso tamén en institucións. Vese que a infradenuncia é maior, moitas veces por a falta de accesibilidade dos recursos que hai de información. Non se cree tanto as mulleres con discapacidade, te deshumanizan, non? Infantilizalas, non? De sobreprotección. Acadar o resultado dun grupo de mulleres que de alguna maneira estaban vinculadas ao movimento asociativo de persoas con discapacidade e detectábamos a necesidade de ter esa unión de mulleres para falar, ter un espacio de encontro onde falar e comunicar que detectamos, non? Que non funciona, abordar as dificultades e problemáticas que sufríamos todos os días, non? Ser conscientes da nosa realidade e tamén de que a vida solo é unha. Entonces, como solo é unha, temos que ser cada unha de nós quen decida como a queremos vivir, non? É igual que o resto da persoa. Moitas situacións dábamos por normalizadas e que realmente non é. A sociedade non se pode seguir mantendo sobre ese sistema patriarcal donde hai unha figura que xera e ten o poder. Foi traballar o tema da sexualidade, non? Porque moitas veces non se trata con naturalidade e que se esconde e que abusos moitas veces que non eran conscientes ou eran conscientes pero non vían como sair de aí, acordaban e era dentro normal no seu contexto. Entonces vemos aí moita dificultade. Agora, o auge das redes sociais, etcétera, onde manifesta a necesidade de abordar toda unha loita contra a violencia digital.